non é unha parvada, é un asunto moi serio, entendes? O de que morra papá? O de que unha empresa de seguros nos manda unha carta ofrecéndonos 15 millóns pola morte de papá estando vivo. É un erro, Ladis. É do seguro. Mira ti que parvada que pensaron que ías morrer. Ramón Couto non está morto. Ramón Couto está vivo e moi vivo. E vouno demostrar. Que fai aquí unha maleta? Estou dicindo, marcho. Para onde? Pro Brasil. E sabe o papá? Dillo ti, vale. Ti gardame o segredo e eu gardo o teu, o das cartas do seguro. Hola, Portosás. En fin, hola e adeus. Porque hoxe é día de despedidas. Si, xa sei que as despedidas non lle gustan a ninguén. Pero hai que facelas, que remedio. A quen lle gusta despedirse dos amigos? Gastache os 15 millóns. Fora! Vai buscar a tua irmán, que veña aquí. Papá, Paula marchou pro Amazonas con Ismael. Eu volvo dentro duns días, Ladislao. Dixo tamén, serás alcalde do Amazonas, dixo. Como que alcalde? Dunha parte boa. Algo así como Portosás ou... Mais, papá, máis como 100 veces Portosás, No mesmo Amazonas ou nas Afores. É excéntrico de todo, e ten unhas un río hai ali, papá. E que teño que facer? Nada, os cartos do seguro xa eran para eso. Fixeches eso por mí. Xa está claro. A metade para cada un no testamento. E non se vale máis. 60% para mí, non, papá Eco? Sí. Durme, durme, negriña, que a túa nai vai na erva, negriña, na erva, que pacho bonitiña, que ten unha cariña de molete, e ten sorriso de payasa, que é unha payasa. De payasa. Hello. Olléchesme. Ti la miña payasa é un neno feliz ao teu lado, ou que? Ai, vas ter que deixar de selo. O que, feliz? Non, papi, un neno. Vas ter competencia. Vas ter que compartir a que tamén quero quiñón, Bos días. Bos días, que lles poño? Uns cafés, por favor, o meu con leite. Ela, vostede? Cortado. E vostede? Só. Moi ben. Que? O primeiro? Non, a primeira que é unha rapaza, Ela. Rapaza, entonces, moi ben. Dúas mullerasas pa este sultán, ela. Pois, teña cuidado que ao mellor cando medre a rapaza xa non está para aturar sultán ningún, Eso espero, porque penso educada así, Que, de visita por aquí, é bonito isto, Sí, está ben, está. Primeira vez que veñen, lo. Mais ou menos, sí. Mais ou menos. Hai malos tratos, lo. Estoulle preguntando porque turistas non parece. E ao mellor quere montar un negocio comigo, ou non é? Un pouquiño máis de leite. Aló. Gracias. Negocios, lo, non? Curioso, bar, Sí. Pitus, para aquí tes casi que 90 invitados. Si, teño que quitar algúns, Ti cantos tes? Eu teño un. Tes un cento? Non, un. O Ladislao. Que Ladislao un ou ningún. Bueno, é igual. Os meus amigos xa saben que teñen que vir á boda. Se teñen gana de vir, claro. É varisto, pero hai nos que invitalo mesmo. Allá.
Cada un ten que facer o que cada un ten que facer. Tamén non facemos o que queremos, ou como é? Para xa, Estás-me poñendo nerviosa. É que se me metió aí unha fribiña pequena, non me dá... Ás veces non sei como me puiden namorar de ti. Ah. Algo terei, digo eu. Isto do algo bravo, xa sei, pero... Pitus, é como os coches vellos, non sabes? Que primeiro hai que suavizalos un pouco e despois tira millas, Eso espero, porque senón non daría o paso que vou dar. Non estarás recuando agora, non? Non, claro que non. E ti? Eu son amante dos perigos. Ajá. Daquela, eu son un perigo para ti. Ti, para mí, é como as percebes. Vaya, como que algo polo que paga a pena arriscar a vida. Eso é moi bonito. Pero de momento non che vou pedir que arrisque a vida. Só que busques algúns invitados máis. Non sei, vai parecer que a boda é só cousa miña. Que a min os invitados, preparativos e toda esa trangallada a min desestabilizame moito. Xa sabes que non me gusta, que non é... Eu por min facíamos algo máis pequeno entre nós, polo civil ou... Non, teso nada. Eu teño moitos compromisos. Xente que coñezo polo traballo, amigos... Ademais, se hai boda, quero que sexa como é debido. Así que xa podes ir buscando xente. Condenada. A xente? Non, a freviña. A que se me meteu na moda xuíza, non... Para isto. Veña, pero non me toques os ojetes. Pero que carallo de taller vas coller, tío, amiguinho? O do charango, home, xa cho dixen antes e máis onte. Xa, home, falaches, pero eu que sei. Xa, eu prácticamente pensei que o dixías por dicir. Xa me chaman amigo falador, Non sei, pois... Estas cousas comentarse de outra maneira, non, Curiolo? E de cantas maneiras cho comentaría, che? Miña, né? Xa, máis, ti sabes que sempre me gustaron os ferros, non? Xa, me zafaste cos ferros, pero... Claro. Non sei, que agora que tes un formijiño, non que presa tes ti? Non teño formijiño ningún, presa tampouco, pero algún día tiña que empezar, non? Vou esperar a ser vello para non poder traballar no taller. Terei que empezar ahora que son novo e seguir facendo clientela, proveedor, entendes? Ou axuda máis, mira por aí. Que lle mellou eu, que tiñas 2 anos cando pintaches... Fala o caso, home, así é como vai quedar por fora. O deseño fíxemo o Javita e díxeme, pintaralo de blanco, como os quirófanos, polo aquel de... Porque hoxe non é como era antes, que abrías un taller e veña a tirar millas, que che trouxeran outra... Non, agora hai moito taller de Nosa Señora, moita competencia. Entendes o que conta a imaxe? Xa dixe meu pai, a presencia, mira, téndeme ben, a presencia é a mellor esencia para a competencia. É deso, o que pasa é... Lo... Que? O casador que? Desembarcas do casador, lo? Non, necesariamente non. Tampouco ti deixache o bar cando compramos o barco, non? Curriolo, eu teño familia, che, eu teño que andar a todas, meu home. Bueno, pois xa nos afaremos, che, non te preocupes. Home, vasme quitar agora a ilusión que teño de ter un taller, unha empresa propia, che un seguro para toda a vida, entá? Home, que me ha de custar, xa sei que me ha de custar o... Ninguén regala os pesos a peseta, a ver se me entendes. Pero ha de ser meu. É que estiven facendo un poquinho... Xa, antes como os americanos, facendo footing antes de vir ao traballo. Iso. É que chegada a certa idade, se non te coidas... Claro, pero hai que quitar a diadema para se duchar, Isto. É que, como hoxe non me tocaba lavar a cabeza, día sí, día non, para evitar a caída do pelo. Ui, deso é mellor non falar hoxe. Non vai a ser o demo. Como? Que ainda nos pode caer o pelo a todos hoxe. O pelo? Non entendo. Que pasa algo malo ou que? Pois sí. Ainda non, pero non estamos libres. Veña, aclárese, Pitusa, que me está poñendo nervioso. É máis que se pode por. Están aí os de asuntos internos á unidade fiscal número 4. Unidade? Pero para qué? Para qué? Para facer unha inspección. Non entre. Pero por que? É o meu despacho, non? Agora mesmo fagas a idea de que non. Dixeron que non querían que os molestara ninguén e a esa xente é mellor non buscarlles colgiñas. Pero que queren? Se o soubera eu. Ainda podíamos facer algo, pero eu que sei. Será cousa de preguntar. Non merece a pena. Esa xente non solta prenda.
chegan e remexen no todo de arriba a baixo. Ato máis insignificante, mesmo os asuntos mortos e arquivados. Hola, bos días. Son o Xa, titular do... Carlos Porto, non? Ten que nos proporcionar os alardes e os arqueos de depósitos. Non imos precisar polo de agora. ...85, 86, 87, 88, 89. Miña. 89, pero ti sabes o que é isto, meu? Sí, unha cifra, non? Se non me fallan... Que boa está esta manteja, non? Ela ten 89 invitados. Eu, por máis que lle boto contas, chégame cos dedos das mans, A ver, pois... Non sei. Contrata figuración. Hai empresas que se dedican a eso, a levar excursións de terceira idade para programas de televisión. Colle unha. O hijo me mandan unhas zafatas desas dun 2, 3. E vai Pitusa e faime trajar o ramo á primeira. Ajá. E de que vai ser? O qué? O ramo. Eu que sei, é a primeira vez que caso, meu. Eu digo por ti, porque se che vai trajar un ramo de plástico ou de rosas que teñen espiñas, que... E ti que máis che ten eso? Eu digo por ti. Non. Porque... Mira se lle dá... Por facer como o escritor este de Vimianzo, Manolo Rivas, ela leva unha flor de toxo. Que? O toxo? O toxo había que restregar a ti entre sábado e o luns. Eu, co meu problema é ti co toxo. Perdoa, en que che podo axudar de cara? A ver, veña, amigos, hai que aclarar amigos desde baixo das pedras, veña. Home, amigos, se quedas inimigos, porque a xente como a min, a xente importante, claro, inimigos sí, polo mundo da xustiza, entendes? As envexas, os celos, todo eso. Sabes o que che digo? A lista, que lle dean polo saco, mira. Que lle dean polo saco. Eu, canto menos tropa, menos gasto. Pero aí, ves, mira o que che digo, aí é onde estás completamente equivocado. Equivocado en que? En que non é así. Entendes? Que ti crees que as bodas se fan por xenerosidade, fanse por negocio. Ti parece moi bo negocio encherlle a barriga de marisco a unha tranca de badulaques por aí. Non, pero cada invitado é un regalo. Cantos máis invitados, máis regalos. É unha regra de 3. 1, 2, 3 outra vez. Eso é. Ajá, moi ben. Pois non é así. Aí non. Non, porque un día fun a unha boda e máis non lle levei regalo ningún. É que non hai regras en ese sesión. Aí. De que te reis? Calmamente. Que? Son 60 metriños cadrados, teito de uralita, que como non ande con ollo, vemo temporal para dentro. E que che parece? Ben, a mí pareceme todo. Aquí voulle por un banco de probas, non é? Son para diagnósticos de aliñado de freada e todo eso. Porque esta mecánica nova hai que andarse con ollo, que senón hai que tratala como hai que tratala, sabes? É así. Pero ti que che pasa, home? No. Como que nada? A ti que non hai quen che gaña a falar, e agora como se che comer a lingua ao Que gato? queres que che diga, Corriolo? Calquera cousa, que non sexan monosílabos. Sí, non. É que eu desto non entendo nada, che, non entendo eu desto. Que máis che dará a ti entender ou non entender, home? É que non, a ver, que non sei, está moi ben. Que queres? Que pinto eu aquí? A ver. Nada, que isto había que mañalo, limpalo tal, facía falta un crédito, che. Home, non, como todos os traballadores do mundo, non che queda outra, che. Xa, claro. Claro, por eso... Por eso decía eu, a ver se... Vai, que... Que? A ver se me podías avalar, tío, crees? Que dis? Que se me podías avalar, tío, crees. Eu son bo para avalar, pero non son bo para seguires traballando comigo. Bueno, home, a ver... Xa che dixen que podo seguir a bordo igual, Non se pode estar na procesión e repenicar ao mesmo tempo, che. Pois ti falo, non é tan É que difícil. eu son Eu que moita son? máquina Eu non do son Noso nada, Señor. no. Eu non son nada. Non é iso, que isto... Dixo eu. Isto non se lle fai a ninguén, Corriolo. Pero que non sei, eu o único que quero é ter algo meu, algo seguro. Porque máis xa sabes como é. Venche unha de revés e quedas co carallo na man abaneándoche, non é? Eu tiña o bar, non tiña Entendes? necesidade ninguna de coller o casador, pero quería estar contigo, quería estar co meu irmán, que tiveras un posto de traballo, que aprenderas algo. Agradezocho. Agradeces, Agradezocho. Largando, majo, e deixasme tirado, Pero meu que home. tirado, Ti. home. Como se non che sobrar a xente para me ocupar a miña praza, en caso de que me fora. As ratas son as primeiras en largar sempre. Bueno, xa está ben, Ti sabes ben que son o primeiro a romper a crisma e malo lombo para atender o barquiño, día e noite. Eso pregunto yo calquera de... E o que aprendiches, che, o que aprendiches?
Porque ti antes de entrar no casador que eras un rapaz que non eras... O que? Que non era que? Que eras un ninguén, home. Que eras un ninguén. Pois ben que che valía ti este ninguén, mentre ti estaba na ponte ali, a caloriña, ali na ponte, abrigadiña, e nós na coberta ali levando chacotes de mar na cara e pasando frío con mamonas. Eso non sei, non me toque lo carallo. Se nos poñamos a falar, eu teño moito máis que dicir, Viña. Limpa un pouco isto e... Limpa, home, limpa. Has de ter traballo abondo. Por que non vai dar unha volta? Aí o único que fai é consumirse. Non. O meu sitio está aquí. En fin, o meu sitio está aí. Pero que fan? Por que tardan tanto? É máis que tardarán. Estes van a modo, papel por papel, asunto por asunto. E non teñen presa. Pero non se preocupe, todo está en regra. Seguro? Claro. Ainda que non estaría de máis avisar a Andrés e aos xuíces anteriores, por si acaso. Pase vostede un momento, por favor. Ten que nos aclarar uns datos, Hola, bos días. Veño falar con vostede. Quería saber cal é exactamente o estatuto xurídico da miña alcaldía honoraria no Amazonas. Pois non sei, teria que o consultar. Pero agora non vai poder ser, non podo entrar no despacho. E logo, están enserando o chan? Están moi inspeccionando. Inspeccionando? Sí, unha unidade fiscal que veu de Madrid. Unha unidade fiscal? Sí. A min eso de fiscal nunca me gustou. Debe ser algo serio. Eu que sei. Por que viñeron a Portosás? Este é un xulgado pequeno. Sí, pero estas inspeccións fanse aleatoriamente ou por algunha denuncia, non sei. Aleatoriamente, as casualidades non existen. Seguro que foi unha denuncia. Unha denuncia. Pero de quen? De por qué? Nestas vilas pequenas coñécese todo o mundo. E iso pode ser bo ou pode ser malo. Aquí as xenreiras duran moito tempo. E máis tratándose dun xuís. Pero se eu non lle fixen mal a ninguén, non? Seguro que non, pero a saber o que pensan outros. Ademais, aquí houbo máis xuíces. Dío por Andrés. Non o dixo por ninguén en concreto, pero... Sí, tería que avisalo. Pero seguro que a cousa vai por mí. Non sei, metería a zoca en algo ou se cadra non lle cae ben a alguén. Sí. Non lle dea máis voltas, seguro que non é nada. Xa ese, Vostede é unha persoa responsable e ha de poder co que lle voten. Que? Que lle miras? Cómea. Para unha que queda, ala, papástelas todas. Sabes que houve un escritor que se fixo famoso comendo manteijadas destas? Era de Vimianzo tamén? Non, era de Baíñas. Non era francés, home, chamábase Proust. Ajá. Estaba casado? Eu que sei, que máis tería se estaba casado ou non estaba casado? Mais tería non. É que eu agora estou posicionado con ese aquel. Xa. A min o da lista non me acaba de convencer. Aí non. Ela? Ela, a xente que che regala son caralladas. Aí sí. Sí. A ver, para que quero é unha trompa de un elefante con unha luciña na trompa, a ver. Va, pero iso ten fácil solución, non? Sí, cortas a trompa, pero xa non tes o elefante. Pero non dixo eso, dixo que tamén che poden regalar cartos, non? Cartos? Claro, hai xente que non quere perder tempo buscando o regalo e regala cartos. Pois xa me parece mellor. Non por min, polos invitados, para que non perdan o tempo en escoller ou xismar que se un regalo ou que se outro. Claro, iso é supolo na invitación. Tes papel e bolígrafo por aí? Xa calculo eu, mira. Ponlle 120 invitados. A unha media de... Ben, que faz? Botar as contas, non aparece o bolígrafo. Non, eu dixíacho para redactar a invitación como é debido. Acabáramos, Sam. A ver. Mira, ten aquí pitusa xa, Traeme unha tanxerina desas, queres? Vaya a roubar a horta do cura. Aí tes. Apunta aí.
Vas aquelando, o da boda, toda a boda, tal. E despois, no banquete, o noivo, ou mellor, o amigo do noivo, pasará polas mesas con un saqueto para que a xente poida votar e o... Que animal é ti tamén, E logo, pois non lle poñes votar, poñe aquelar, depositar, que queda máis fino. Pero non fai falta, Ti poslle o número de conta e xa che ingresan. Meu pai, pero eso é legal. Como legal? Eso é o que se leva, neno. Miña, non é que chegamos, non? Século XXI, non? Xa para que non... Non que? É que eu creo que era mellor do meu xeito, Porque collías os cartos igual, pero envolvíalos nun papeliño de regalo, non é? E quedaba mellor, Ai, quedaba mellor. Pero cando che preocupaba a ti se quedaba mellor ou quedaba pior, Ti fai así, faime caso, porque hai xente que aparte de ingresar os cartos, aínda che aparece cun detalle. Ainda a ver con cheche que me regalan un elefante con luz na trompa. Ollo, que se ali ten unha casa e Juan cho coloca, Ves? Eu díjoche que tivo que ser unha denuncia. É quen o sabe, Ramón. Sei no eu. Os inspectores van aos xulgados grandes por si cae algo. Pero os pequenos só veñen se hai tallada segura. Ai, pobre Carlos. Xa estaba pasando mal co de Elena e agora esto. O de Helena son chelerias da vida, pero dos inspectores, eso sí que é grave. Pero que faz? Se ainda non acabei, Va, polloche outro. É que Carlos non é o único que está pasando mal. Bos días. Xa sei que vai haber un novo empresario na vila, Buah, de momento vai haber un novo pringao. Cando ata aquí de letras, xa se sabe. O que algo quere... Algo lle custa. Pero vai, chapa, viña a falar contigo, che. Eu falanlo tas, home, pero aquí principalmente o que se ven a consumir algo é correo. Pois ponme unha cervexa e non te me poñas así, porque... Home, das como un irmán para min, por eso che pidín un aval, non? Claro, non é o que che leva a idea de min, o aval agora. Volta a aval. Pedín chaval porque pensei que me apoiarías, non? Que sería o primeiro en apoiarme nun proxecto así da maneira. Unha iniciativa propia, non? Pois o primeiro que tiñas que facer era pedirme consello a min. Eu pensei que non facía falta, che. Non entendo, Mira para aí a resposta que ia ter. Ti sempre me dicías que tiña que tomar a iniciativa, buscarme a vida por mí mesmo para seguir para adiante e agora vesme con... Non che entendo, tío, non che entendo. Ten razón, Debía estar orgulloso dele. Pero leva razón en que, Ramonazo? A monesta leva razón en que, a ver? Fui de ti de quen aprendiu a ser un home de proveito, non? Bueno, pois quedoume por aprender que o primeiro que tiña que facer era ser legal, cos amigos, ser legal. Que pasa? Non son legal, non son legal. Vaso que che convén. No casador, ven ao meu rabo, ven que aproveitaches. E agora, o tipo ve cartos, é claro, de mar de por medio. Mar de por medio. Tranquilízate, fala de esto en outro momento, ok? Mangui, que tardan a asimilar as cousas, sabes? Tarda. Non a mí que me importa. Porque lle teño lei, É moita lei. Pero vai, ahora cada un é libre de facer o que lle salga ao carallo. Sí, libre ti. Ti sé libre como as compresas. Que vas o que che convén, curriolo. Que vas... Mira, Vouche dicir, home, non chegas a ser por min. E ainda andabas co puto cabalo cas putas tapas dos putos yogures moqueando por aí. Está María. Sí, está dentro, puedes pasar. Vale, gracias. María, teño que falar contigo. Agora se tendo, É moi urxente, é por Andrés. El ojo? Pásate algo? Non, vaya polo de agora. El ojo? Explícate. Xa che explicarei despois. Agora búscame un número para chamalo. Pero se non teño que buscar, sei no de memoria. Pois veña, hai que o chamar canto antes. Pero que lle pasa? Ou que lle vai pasar? Por que temos que chamalo? Nada, que houve unha denuncia. Vaya, se cadra non a houve, pero o máis seguro é que sí. Unha denuncia de que? Dos da Inspección Fiscal. Vaya, que alguén denunciou ante os da Inspección Fiscal. Ainda que se cadra non denunciou ninguén, pero por se acaso... O caso que... Que? Pero acaba. Que os da Inspección Fiscal están facendo iso, unha inspección fiscal no xulgado, e estamos avisando a todos os xuíces anteriores, por se acaso. E hai que avisar a Andrés. Vale, agora vou agora, pero tranquilízate. Ben, se gustou máis tranquilo que se cadra non é nada grave. Por un erro administrativo, calquera cousa, pero estes xa sabes como son, que son como os médicos, como se poñen a buscar, sempre che atopan algo. Andrés, hola, como estás?
Mira, é que está aquí Carlos e dis que está habendo unha inspección fiscal no xulgado. Deixa. Sí, Andrés, sí. Sí, home, sí, chegaron de súpeto, sen avisar. Xa, pero desconfiamos de que puidera haber unha denuncia non, é que se cadra estás implicado. Implicado? Pero que che dixeron algo de Andrés? Un momento, Andrés. Quen? Os inspectores. Non me dixeron nin de Andrés nin de ninguén. Pois entón, por que estás metendo a Andrés no medio? Non, Andrés, non, eu non che meto no medio. O que pasa que é a xente, home. Pero que xente? Pois a xente da vila. Andrés, que ti xa sabes como son estas cousas, que como che teñen unha gardada da que se cadra non é máis que unha inspección rutineira, non hai de que se preocupar. Andrés, mira, Carlos está moi nervioso e estáse atrapallando todo. Cando saiba algo máis, chámache. Sí, un bico. María, ti tranquilízate. Pero como me vou tranquilizar? Falasme de denuncias, de inspeccións, que se Andrés está implicado ou non. Home, por favor. Xa, muller, pero... Mira, non me expliques máis. Cando saibas algo, chamasme. Vale, pois como queiras. Que tan botaba, Está pensando eu que o xuiz tamén como metan no caldeiro vai parecer un chiste. Pero que parvadas dis, Evaristo? Se todo está ben non ten por que pasar nada, O meu... A mí pareceme que todo está ben. Mellor así. Xa está a cousa bastante revolta, Revolta? Pois sí. Petróleo é máis Manjui. Non sabes que andan por aí a sopapos? Manjui dixe que quer montar un negocio pola súa conta. E petróleo, pois, non lle fai chiste. Ai, non lle fai chiste. Non lle fai chiste. Petróleo o que ten que facer é dedicarse a ser pai do que lle ven en camiño, E deixar que Manjui voe só. Que xa lle chegou a hora. Estou de acordo, sí, señora. Esta é a miña pitusiña, sí, señor. Bótese café? Bota. E que? Contame que fixeches hoxe. Oxe, non parei todo o día. E logo? E logo estuve aquelando a invitación da boda, mira, teño aquí. A ver que che parece, Evaristo e María Xesús teñen o prazer de participar o seu próximo enlace matrimonial. Evaristo, esta letra... Esta non é a tua letra, esta é a letra de Ladislao. Home, que gemelos, é logo como sabes. Non vou coñecer a letra do maior picapreitos de Portosás. Mais outra cousiña, Non quedan manteijadas. Prégase, tomen nota da conta na que poderán ingresar... Isto que é? Se é o número de conta para que boten os cartos aí. Pero... Non me mires así, é o que se leva. Século XXI é así. Xa. Pois eu nacín no 20, E non invito a ninguén por interese. Pois se non é por interese xa me dirás. Porque si collemos dúas testemunhas, eu levo o Ladislao. E ti a un ou outra que vexas ti, e xa acabamos antes, E os demais? Os demais que vayan botar a rosa á porta da igrexa. Pero... Evaristo, eu teño moitísima xente coa que cumprir. Temos que agardar as formas. Non sei, eu móvome no mundo da lei, da xustiza... A xustiza dos cacos, dos prevaricadores, da delincuencia toda tamén, Non estou falando de broma, Eu, polo meu traballo, teño compromisos que comprendo que ti, polo teu, non os teñes, non tes esas relacións, Ai, non? Logo eu non teño relacións? Deixame poñer as botas só. Vouche demostrar que teño relacións con Marea. É de supoñer que o movimento do banco debería de ser este. E dixo debería porque o peixe é moi seu e fai o que lle peta. Eso sabían moi ben os patróns de antes. Sen sonar, sen cartas. Arjaban o aparello, onde lles daba o corpo. Hola, Rosa. Que é? Viña a falar contigo. Ti dirás. Está logo. Hasta logo. Pois... o do outro día, que
vaya, que ás veces na vida dun home, pois, ou dunha muller, non? Vaya, na da xente, en xeral, pois... Pois iso que ás veces revólvese a alma e daquela, pois, entra o medo, confúndelo todo, e di lo que non tiñas que dicir, que vaya, que eu penso que o mellor é perdoar, non? Porque a xenreira non paga pena, non? Envenena o todo. Vaya, eu decateime hoxe co da inspección. Sabe lo da inspección, non? Sabe todo o mundo. Pois iso, que o mellor é perdoar, non? Senón, xa ves, non? Hai alguén por aí que debe ter algo contra min por calquera cousa que lle fixen ou eu que sei, non? E daquela, en vez de falar comigo e ver de arranxalo, pois non, prefire vingarse e vai e pon unha denuncia. Ai, Carlos, ti non estarás insinuando que eu... Mira, Elena... Ai, Carlos, este é moi ruín, Que dixo ruín? Paranoico. Sabe lo que che pasa? Que pensas que todo o mundo está na túa contra? Non é tan importante, meu rei. Eu estou moi tranquilo, non creo que me pasara nada. Que? Que non te pasaches? Pasáchete, papi. Aí doulle razón a Mangui. Pois é fácil entendelo. Ai, mira, xa me explicarás, Que mal che fai a ti que o rapaz abra un negocio, A mí non me fai mal, pódelle facer mal a él. Saelle algo mal e que? Mira, entendes? papi, levas toda a vida dicindo, que todo mundo ten que acertar ou meter a pata pola súa conta. Así que, Eu que sei, saelle mal, volve ás andadas, volve a moquear... Mangui xa é grandiño. Aparte está o do aval, que? É que nós agora somos tres, entendes? E temos unha responsabilidade... Ese non é o problema, ti ben o sabes. A ti o que che encanta é saber que a xente depende de ti. Que es imprescindible. E claro, como agora Mangui vai independizarse, eso non é amistade, chico. Eso non é amistade. Lindiño. Ni lindiña ni nada. Es que non sei. Non te coñezo, papi. Non pareces o home do que eu me namorei. Miño, non me digas eso. Non, chico, é que é verdade. O home do que me namorei era un home, non sei, xeneroso, que non pedía nada a cambio, que era sensible, que era responsable, que non era violento, que non... Ai, deses xa non quedan, Como? Perdón, non pretendía interromper, sinto. Nada, estábamos pechando. Xa, é que quería... Dixéronme que tiñades cuartos, tedes dous libros, un dobre. Sí. Un dobre, sí. Ben, é curioso o local, xa o dixen pola mañá, é que me lembra moito a Casa do Mar da miña vila. Ah, sí, é o bar da confraría de aquí tamén. Ben. Vostede por aquí, entón? Sí, máis ou menos. Podo contar cos cuartos. Ai, sí, claro. Como non? A porta de aí subindo a dereita. Vale. Boas noites. Boas noites. Leria de rapaz, che. Buah. 2 minutos e marchamos, acabouse, Se majo non podemos marchar. Sí que podemos, sí que podemos, che. Curriolo! Chamas por chamar. Por qué? Esta mañán veu recoller as cousas. O cazador ten un mariñeiro menos. Cabrón, así, sen avisar. Para que non quero ir sobran avisos. Queres dicir? O que dixen. Pero que non entendedes, que... É que non entendo, che, que non é un amigo. Curriolo non é un amigo, é o meu irmán, é como a... Mira, en toda ocasión, con calma ou trebón, un bo amigo sempre está contigo. Merjacho, estou cheo de retranca, Miña, arreda aí. Estou cheo de retranca, meu home. Desmarra que marchamos, veña. Cabouse xa, rapaces. Que hai, Melindre? Hola. É logo o petróleo? Non está. Ah. Que tal ese preparativo de boda, Ben, moi ben. Xa, a ti pasache algo. A min? É que me vai pasar a min. É logo onde fui? Foi dar unha volta e aclarar as ideas esas que ten na cabeza. As ideas tamén as tiña que pôr eu a clareo. Mira, ti tens un problema
ca boda, seguro. Por que non falas conmigo? Eu sei moito desas cousas. Pero é que non é ca boda, é cos invitados. Cos invitados? Sí, porque Pitusa leva casi consento e eu prácticamente non teño ningún. Bueno, Ladislao, que é como que non o ten. Pois, chico, mira, normalmente empezase polos familiares. Xa, pero os familiares tampouco non é... Pois... aquel primo teu, Víctor, tan elegante, ese que veu por aquí. Ese ni momentes, eh? Deixa estar alá con toda a súa camariña. Pois mira, o segundo é falar ca xente e invitala. É o máis convencional que hai. Sí, pero é moi confesional tampouco son, xa sabes. Bueno, como non é convencional, pois mira, fai algo original, non sei, pon un anuncio. Un anuncio? Un anuncio na radio, logo. Home, na radio pareceme un pouco exagerado, porque pode aparecer xente que nin coñeces. Non sei, ten que ser xente que coñezas na confraría, na comarca, na vila, no bar, no porto, non sei... No tabuleiro. No tabuleiro? Sí, no tabuleiro, vaya. Poñer o anuncio aí, dijo. Ah, é que... Pero vai parecer unha aposta de fútbol. Tanto ten, porque aquí o resultado xa se sabe. Pois a ver. Pois veña. Lista de boda de... Non me convence moito, Melindre. Ai, a ver... Non, a letra non, dijo o tabuleiro. Non hai outro? É moi pequeno. Pois non hai outro. Bueno, se non hai outro, veña. Lista de boda... Pon tamén que hai que traer regalo. E máis cartos. Home... Hai que traer cartos e máis regalo. Eso xa o pos ti, porque a mí pareceme moi persoal, Pois poño eu. Sí. Hai... Que? Tome. Búsqueme as dos 3 anos seguintes e mire ben se quedou algunha atrasada, sí? Que como vai todo? Vai indo. Se podo axudar nalgo? Non fai falta, non. No que sexa, se queren uns refrescos ou algo... Moi amable, non. Gracias, non. Para mí non é traballo, Total, eu aquí podo ir nun momento a tobar e... Se quere ir, vaya, pero non por nós, Non, pois por min, xa... Ainda que se cadra non me viña mal tomar unha tila. Pois vaya, home, se o precisamos para algo, xa o mandamos chamar. Chamar para que? É unha hipótese. En principio, nada, é unha hipótese. Xa. Naquela vome. Seguro que está ali entre a clientela do bar. Quen? O que puxo a denuncia. Porque houbo denuncia, claro. Cando teña iso, traíamos, sí. Carallo mirarás? Daste de conta. De que? É como se se che cumprira un soño. Que soño? De pequenos todos queríamos xogar os mestres, os médicos. Ti nada, ti os mecánicos. E ben que vos aproveitades, cara, que vos tiña bicicletas todas a punto, como reloxo suizo. Sí, a punto de matarnos en calquera momento. Que lembro un día que me asustache los freos con un fío de nylon. E casi me esnafro. Aquelo non freaba nada. Hai unha curva de inglesas. Sí. Pero non tes factura, non? Non. Non me reclames nada a mí. Carallo, que frío. Home, bos días. Que? Como lleva o novo empresario? Pois aquí, explotando a clase obreira. Quieto, que este polas boas. Eu contigo ou socios ou nada. Bueno, pois un fiti-fiti non viña nada mal, non? Viñamos falar de negocios. Comigo? El o dono do taller, non? Ah, claro, sí. Pois que estea da miña man e... Tiñamos un trato co dono de antes e queríamos saber se o podías manter. Mantelo, milloralo aquí o que faja flauta. Mellor co charango de serón. Así non é como vas para ser empresa, Manjui. E lo, por qué? Home, primeiro tens que saber como era o trato, se che convén. E se non facer unha contraoferta, non? Non, o que eu dicía, o que estivera na miña man para levarémonos ben, non? E como lle vas chamar? Pois Manjui Manjui Motor. Va, Mellor boxes. va, déxate de lerias. O que tens que facer é amañar as túas cosas con petróleo. Home, Manjui, non podes estar así, home. Unha amistade como a vosa non se pode romper así polas boas. Amistade ni que amistade. Eu con ese tío non teño nada que ver. Non quero nin ver diante, menos ainda de verlle nada. Se é por avalarme, non hai de ter problema ningún. A ver xente que me avala bondade. Ese non é o problema. Avalámosche nós. Home, Helena, tal e como están as cousas no Baraduiro,
Non creo que a ningún banco lle interese ternos como avalistas. Eu teño unha nómina. É o que queren os bancos, non? Alguén con ingresos fixos. Sí, ves? Pois eso, como dixía meu pai, os amigos e as amigas están para as ocasións. Pero tes que amañar as cousas con petróleo. E parece mentira, home. Esta é unha vergonza. En todo Portosar non se falan máis que de 2 temas. Da inspección do xulgado e do teu con petróleo, de Saliorta. O mellor é que non ocorre nada máis interesante nesta vila. Xa. Hai que dar Carlos cartos e Vaya capote, compañeiro. Ou non había peixe ou botáchelo o aparello fora da marca. O aparello había que botarlle algúns ao pescozo, Eu era por dar unha opinión, é que a mí nin me vai nin me ven esta merenda. Nin a min, nin a ninguén, polo que se ve. Daquela cala a boquiña un pouco, non? O malo, Melindre, é que está algo lonxe, ó. Aparta. Entendes? E aquí, en Portosás, a maioría son ignorantes e non saben ler. Pero que dis, home, atrasados estamos, pero non tanto, Evaristo? Ai, dilo ti. Ela non viches esa película de Cantinflas que non sabía escribir, pero facía como a quen, que sí, que... Como se chamaba? O alfabeto. Vímola 40 veces ou máis na calleja. Esa. Mire que me gustaba a min esa película, A mí. Pero ese non é o problema. O problema é que a moitos custalle moito traballo dar regalo. Pois ala, veña. É que o chollo non é só o regalo, Evaristo, son os cartos tamén, Ah, carallo. Vístese, Melindre? Aquí en Portosás. A maioría teñe máis lei aos cartos que aos amigos. Ai, non hai amigos, amigo. Non é así, eu teño que falar con meu pai, entendes? O que é o fillo de papá? Que será por cartos. Veña. Ai, así sí. Veña aí. Onde hai? Poñeme aquí xa, No 19, pequeniño. Que tía pasa que aquela pacho todo. Fora, que me están estresando. Fora de aquí, estou embarazada. Ana. Apunta mami tamén, Belinda. Ti non sabías escribir, non, Francisco? Ás veces sí, ás veces non. Depende como me dean os nervios da cabeza. Melindre, Lajo, ti non te apúntase? Depende, chico. Pois aquela pon Belinda é circunstancia, non? Non me dijes que lle vas chamar ao neno sen sustancia. Se cada nome... Ti non podes dicir unha palabra sen insultar unha animalada, non? Se é que o que nasceu para burro, nasceu para burro. O que nasceu sabe dar couse. Quieto. A mí non me chames burro, ti, Quieto. Xuiz, disculpe, que tal? Xuiz, non se vai apuntar no aquel? Xuiz, ninguén o invitou, Desde logo, xa hai que ser máquinas para seguir destraballando mentras comedes, ó. Se a isto se lle pode chamar comer. Que pasa, non che gusta o bocadillo de polvo? Non sabía nin que insistisen. Mas non van existir. Existe o pan, existe o polvo, ergo, existen os bocadillos de polvo. E ben ricos que os que poñían ali nunha taberna que había na miña aldea. Pero ti non eras da Coruña. No. Eu marchei para a Coruña con 12 anos ou así. Pero eu son dai do Bao. Indo para Cormelle. Unha aldea, ó. Ou era. Porque agora cambiou tanto e para mal. Sin embargo, Portozás, non. Está todo moi ben conservado. As casas, as rúas, o peirao. Non me gustaría que viñéramos nós romper a paz deste paraíso perdido. Pois se tanto che gusta este paraíso, non sei por que segues en Madrid. Por que non pides o traslado para aquí, no cu do mundo? E ti por que non pides unha buceira? Unha que? Artefacto que se lles pon a certos bichos na boca para que non traben, mordan ou ladren como a ti. Non ides querer máis? Importa vos se... Ti tranquila, está todo ben. Os servizos de inspección están para eso, para inspeccionar. E a quen lle toque, tócalle. Pero, Veduse, eu como vin a Carlos tan así... Xa. Carlos xa sabes como é. Tomou todo moi en serio e agóbiase. Pero é para tomalo en serio ou non? Sí, muller, non digo que non. A ver se me entendes. Eu tamén estou inquieta, pero... hai que estar tranquilos. Sí, claro. Eso sempre. Ti non te preocupes. Se houbera algo relacionado con Andrés que non ten por que ver, eu mesma che aviso.
Tranquila, tranquila xa estou. Pois a min a Sabela esta pareceme boa xente, E, por certo, gusta o polvo? E a quen non? Pero iso de se boa xente ou non xa se verá se aparece algunha irregularidade. Que non ten por que aparecer. Que non ten por que aparecer, dilo ti moi rápido. Pero se alguén puxo unha denuncia, non ha de ser porque sí. Cando o río soa... E dalle. De onde saca que alguén puxo unha denuncia, Ramón? Non hai tan mala xente na vila. Hai mala xente, hai xa en todas as partes, xa. E por que miras para min ou dicides iso? Bo, eu non miraba para ninguén. Pero quen se pica... Vale. Xa temos abondo co que hai. Eso, co de Petróleo Mangui, que a inspección... A miña boda... A túa boda que ten? Por min vai todo perfecto. O que me preocupa é Evaristo. Como non se lle apunta máis xente... Da miña parte van case 100 invitados. E da súa, mirade para aí. Agora que eu digo unha cousa. Para ter amigos que non saben estar con uns momentos importantes, eu prefiro non telos. Home, eu por min apúntome. Pero con eso de non levar regalo non estou de acordo. A quen se lle conte ir unha boda así coas máis baleiras. Non, hai que ter unha dignidade, dixo eu. Niso ten razón. A unha boda vaise como é debido. Cada un co que poida. Pero, polo menos, pagar o prato, non? Non se fale máis. Voume apuntar. Pero con regalo, que conste, É que eu non entendo tantas modernuras de apuntarse. Por que non se fan as cousas como se fixeron sempre? Ai, que lle queres, María? Cousas de Evaristo. Mira, estáse complicando todo tanto, e non o entendo. Petróleo e Mangui coa pelexa. Carlos coa inspección e Currás co tabuleiro. Home, muller, non é un bar que é un taller, non? Pero xa verás cando acabe. Vas vir a negociación, ti? Home, se podo vir acompañada? Acompañada de que lo, cando lle falta criatura. No, non falo desta compañía, Mangui. Falo da outra. Do neno grande. Ai, xa tes outro logo neno, outro neno a lanzar todo domingo, lá. Mangui, sabe de que falo? Sei, muller, sei. Fai como queira, se queres traerlo, trae, non xa de querer vir. E se ven como se non estivera. Home, se arregla de las cosas, sí. Pois que arregle que nos puxo así. Chico, él tamén o está pasando moi mal. A mí non me contes penas, miña filla. Eu a culpa non a tive. Xa sei que non tes a culpa, chico, pero estou che pedindo unha oportunidade. Outra oportunidade, son moitas, Mira, non che pido que deixe o taller, a mí parece moi boa idea. Pero podería ir ao cazador a traballar con él uns días para facer as paces. Mira, Belinda, eu xa desde un principio xa non tiña pensado desembarcar da bordo. Pero a mí o respeto non me falta ni meu pai, e con eso dixo todo. Mangui, só uns días para que vexa todo máis claro. Tempo tivo a fodelo de pensar as cousas, non? Mira, xa sabes como é Petróleo, que ten o seu carácter, o seu orgullo, o seu... E os demais non temos nada, logo. Ou que carallo pasa? Isto foi moi longe, xa non ten marcha atrás, Mira, chico, o único que sei é que a vosa amistade non pode acabar así, sen máis nin máis. E ten que haber marcha atrás, seguro. Pois debe de ter a caixa de cambio rota, non sabes? A ver, que isto parece un tanatorio, E nin sequera, que outro día fun... Oístes? Outro día fun o da Ponte do Porto que fixeron ali un tanatorio. Vístelo? Granito Porriño, Cafeteira Express, xente ali xogando a virisca da Gloria. Boas. Unha cervexa, por favor. Vaya, ánimos, non? Que pasa nesta vila que anda todo o mundo tan de capa caída? Aquí, cada quen ten a súa. Ese de aí co do outro. Eu, co da boda. E ainda por riba, o fregado ese da inspección do xulgado. Es así que eu non me quería ver na pel do xuiz nin a tiros. Ai, non? Non. E ti non di sempre que querías ser xuize? E aquí? Que agarrabas, e collías, e desvirabas, e facías, Tío, que xa un checha. É que di só que terá que ver unha cousa coa outra, entendes? Eu estou falando da inspección xudicial, porque que é un inspector xudicial? Normalmente é un desalmado, é unha persoa frustrada. Normalmente son xente frustrada na súa profesión, E se collen a un tipo con experiencias como a min vale, pero Carlos, que experiencia terá Carlos? Por moito que Pitusa este enriba del, un chanchullo sempre hai. E os inspectores veña, porque están a que salta, entendes? Está aí como boitres. Home. Que siguen o cheiro do morto. A mínima. Se non teñen morto, tanto ten que o matan eles. Home, son todos iguais.
Inspectores de fiscais, inspectores de xunta, inspectores de policía, membros do corpo, agora que votou a todos. Evaristo, que? Evaristo nada, que ata a palabra é fea. Inspector, que che deixe espido. Que che deixe pelotas, va. Evaristo, que hai unha señorita Diana. Amigala de mí do carallo, señorita. Perdón, No, por mí non se preocupe, non. Non, máis ben se ve que vostede é unha persoa moderna, pero, en fin, o cortés non quita o valente. Son... Ladislao Couto, letrado. Sabela Muiños, Encantado. que tal? Así que abogado, non? Sí, precisamente estaba explicando aquí o meu colega un pouco o que é unha inspección xudicial. Claro que eu non quero aburrila a vostede con temas dos que non sabe, nin ten por que saber, nin... Pois moitas gracias, Non o dixo porque parece a vostede unha ignorante, que non o parece, Pero é que o mundo do dereito ten aquel, non? Ten un rito prácticamente que para non iniciados é imposible. Xa me imagino, claro. Sí. Así que de paso, entón... Sí, de paso, sí. Pois lástima. Así tan siquiera viña a boda. Perdón? A miña boda. A miña boda, que levo 1, 2, 3, 4, 5, e a miña contrincante leva 100. Xa, o mellor é que escolleu un malo momento para casar, como está o mundo así tan revolto na aldea. Malo momento. É logo que leva bo momento aquí. Mira para o petróleo, que agora dalle por levarse a matar con Magui. É iso que son cuspidiños, que son como irmáns, que andan gemelados de todo. Sabe que vai ser? Ese é un dos sinais da apocalipse. Os irmáns loitando contra os irmáns. Ese vai ser. Xinetes da Apocalipse. Que interesante película, non? Sí. Non se preocupe, que as cousas han se dirán arranxando pouco a pouco. Xefe, unha volta aquí para os amigos que convido eu, sí? E anóteme na lista da boda do señor que por algún sitio hai que empezar os cambios. Sabela Muiños. A de Coppola era esa. Lindy, este é unha merda. Este frigorífico saiu unha merda. Non tratando o tempo, che. Xa van vir a arreglalo. Chamaches, moi ben. Bueno, chamar non chamei. A ver, Lindy, que non estou hoxe de humor. A ver, chamaches... Falei con alguén que sabe estas cousas, ok? Hai que chamar aos técnicos da casa. Como yo teño que dicir? Así gañamos tempo, Pero perdemos a garantía, prenda, papi, a persoa que vai vir é profesional, é cuidadosa. E se é unha cousa difícil, pois xa verá el... Que fai ele aquí? Home, chamáchelo ten. Que fajo aquí onde? Este é o meu bar, entendes? E hai dereito de admisión. Tate Espera un caladinha, momento, papi. Deixa que Mangui faga o seu traballo. Chamei no eu, ok? Que Mangui faga o seu traballo, dis. Este que fai son chafalladas, home. Ainda por riba o tipo vai montar un taller. Claro que Diz sí. que vai montar un taller onde vas empufar a todo o Cristo. E has de acabar na cadea. Pero ti na cadea, na cadea ti contento. Todos os amigos ali, tes todos os amigos na cadea. Non me eches que me estás enchendo de verdade. Está tua muller diante, non quero facer follón aquí, da miña muller, Que está preñada, non lle quero dar un disgusto, Petróleo. Que tens que dicir? Si es un monte de merda, home. Nin amigos, nin nada. Esto xa me parece... Pero que che parece a verdade, home, dijo verdades, que pasa? Ti que queres? Ti que queres comer? Eu quero que largues xa daqui, que es un monte de merda. Medimos. Imos a rúa. Pero paso de así. Vamos a rúa. Me cago hasta ningún dios, cabrón. Pero que me tens que dicir, por favor? Que? Facendo compras, non? Sí. Xa casi temos rematado o traballo. Un par de expedientes máis e acabouse. E quería levar algúns recordos daqui. Xa. Eu non quería ser pesado, pero... É que non acabo coa dúbida. Houve unha denuncia, non? Eu sinto ser tan seca, pero é o procedimento. Vostede ben sabe que non podo comentar ningún aspecto da inspección. Só que non ten nada do que se preocupar. De momento todo vai correcto. En fin, algo é algo, non? Si, home, si. É alegre esa cara. Que é vostede un home afortunado con este destino que lle tocou. Aquí aínda se respira, non sei, humanidade. Ainda importan as cousas pequenas, a xente. Ninguén está só. Xa. Iso é moi doado dicilo desde fora, pero... Eu xa había tempo que non me sentía tan abandonado. Nin tan vigilado, todo o mundo pendente dos pasos que das, das decisións que tomas, a ver se mete a zoca. Veña, home, iso é paranoia, Pois é a segunda vez que mo din un par de días. Pois por algo será. Mire, confidencialmente, é fora do procedimento, non houbo denuncia ninguna. Non? Non, a decisión da inspección foi puramente aleatoria.
Pois xa me deixa máis tranquilo, Claro que sí, home. E que? Xa falou con Majo e máis con Petróleo? Eu? Sí. Para qué? Para pôr paz entre eles, iso é un dos labores do xuiz, non? Sí, claro. Veo que lle dicía. Aquí ninguén está só. Todos se preocupan por todos. Non ha chegado o sangue ao río. Xa será o mar. Sí, claro, o mar, sí. Ademais, xa son os dous grandiños. Sí. E tú xaros tamén. Sí. Vai para o xulgado. Sí, bon, non sei a que, pero... Bueno, pois agarde por min e podemos ir xuntos, non? Eu quería levar algo típico de aquí, un recordo. Pois isto é típico de aquí e de calquera outra vila da costa. Xa. É algo típico de Portozás? Pois... as figuriñas de Melgacho. Melgacho? Sí, é un vello mariñeiro que está sempre no peirao. Fai unhas tallas de madeira de moito mérito, de moi boas. Ai, que bonito. Toda man. Se quere, podo acompañala eu ata ali. Home, pois si fai o favor. Pois veña. Empaquetasmo para regalo, veño despois. Sí, claro. Ata logo. Ata logo. Podo-te tratar de ti? Sí, claro. Dixeches que estás só. Logo a tua muller non está aquí en Portozás? Non. Ou sí, non sei. En que quedamos? Está en Portozás, pero non é a miña muller. Ah, a tua moza, logo. Non, tampouco. Logo que é? Se cadra sí, pero... que agora mesmo non sei o que é. Mais ben era. Tivemos unha crise outro día e agora mesmo non están as cousas para... Seguro que non foi nada, Non vayas pensar. Un malentendido, pero... Mira, non sabes a envexa que me das. Vives aquí nun mundo tranquilo, sereno. Os problemas máis grandes son eses, os do amor. Ei, lembro o que dixeches. Xa son grandiños. Xa, pero agora estánse comportando como rapaces. Pois os rapaces ás veces necesitan desafogar. Deixos, o que máis pague, que máis dé. Que merda máis grande xa ti, Que me largue xa daqui, home, que testi, home, que testi. Mami, bota mi cara. E finalmente Petróleo e máis Manjui remataron o seu combate fratricida no tambucho do peixe do casador. Así son as cousas, comezaron escamados e remataron cheos de escamas, mais tamén con algunha amasadura, necha ou pote nesa cabeciña tola de que levan uns días fachendeando. Oístese, farteime, Acabouse o prazo. Me caga que non ten das tres. O que queira boda, que case. Se es caso, voulle dar un chance para que se apunte algún de Cormelle. ¡Quieto! Papi, parece un mocoso. ¡Quieto! A ver, Quieta ti, que doi, che, Claro que doe. Ai, mas que che tiña que doer, moito máis. Non doe, ten que doer, Ai, o gancho que che metín así medio crochá de esquerda. Que croche, home, que tiño? Que croche, home? E lo a patada de lejar, con Ai, fondo loco, carallo. eleja o cañonazo que me dache, loco, cando che fun a axudar. Pois sí que era lejar. Pois sí que era lejar, Mira, basta. Estás tocado da cabeza, o qué? Sodes tolos os dous. Que tiña. Eu cando vin a Petróleo cuspindo sangue, quería axudarlle, pero non podía ca risa. Ai, paro. Ai, eu aí pensei que me matara, levei un sustazo, che. Eu pensei que morrías, che. Ai, A ver, mañán traes o aval ese, asinámolo aquí e xa está. O aval non fai falta, xamo asina aquí e aure. Ai. Como? Non. Que? Lo agora ti arriba este o funcionariado do Estado, Papito. É que mal ten, lo. Non empeces. Que mal ten? Eu arredei,
Eu valo para meterme patadas na cabeza, valo para meterme... Basta, pero, basta. Claro, para balar eu non valo. No, antes prefiro que me vale unha pedra. Vale, que vale, pesa? vale, Eu que quero que me dá. O que ves? Vale, É que me está quentando, non me está quentando. Vale. Non vos quentade de los dous, Por eso temos bastante, non? Mira, se queres ser tío da Val non hai ningún problema. Saberei eu o que quero. Matarnos. Non vales de nin de amigo, nin de nada, que che tiña que meter eu a ti. A lingua no cu me tienes que meter ti a mí. O que? Non me mires así, Ela como quer que che mire. Mándame unha patada do xojete, me cajo na... A modo, tío, a modo. Veña, hai que celebrar unha festa, non? Veña, pues... A festa no casamento de Baristo antes a asinar aquí todo o mundo. Veña. Eso nada, Agora non se puta ninguén, ou senón, regalo dobre. Eu borrome daquela, No, o que está de antes gratis. Que ten a boda, Curras? A boda non se sabe, pero se pode ir traendo o regalo, E Baristiño, que carallo está subindo, tío? Estou subido ao aval. Mira que manda carallo. Que tan botado o rostrido da caldeirada, Está bota. Menos mal que che vexo máis contentiño, porque me tiñas preocupada. Estiven pensando no da lista e... O da lista xa está. E a inspección, que? Pois, de momento todo en orde, xa está a piques de rematar. Daquela safou o xuiz. Estará máis tranquilo. Está, falta lle facía. Coñecín a fiscala. Que, afinal, é unha alteza de muller, Sí. Ao final non resultou tan fera o lobo como o pintaban. Bueno, menos mal. Teño que dicir unha cousa. Estamos a pré. Xa teño datos como a ti, na lista. Ui, logo non estamos a pré. Aló, metiches máis? Saqueinos. Pitusa. Olha, meu pai tú a bardeada. Eu meto, ti sacas. Saca, mete, saca, non... Pitusiña. Vamos ter que ir para o cuarto xa, non? Veña. Ala. Arría aí, Que? Xa acabaches? Sí, pódese dicir que sí. Pois menos mal que desta vez non se cumpriu do refrán, non? Que refrán? O de que mal acaba o que mal empeza. Pois creo que sí, se cumpriu. Que? No último momento apareceu unha irregularidade. Grave. Carlos, faltan 3 millóns de pesetas dos depósitos do xulgado. Podes acabar na cadea.